Olivia adestra a súa mascota. Hola, Daisy, señorita Buttercup. Oh! Perry quere xogar contigo, señorita Buttercup. E polo que parece, ti tamén. Que andas facendo ti aquí? Trouxen a Perry para que xogue coa señorita Buttercup. Que curriños son. Parece que tes algo na cara. Lama, non me distraias agora. Estou moi ocupada deixando ben bonitas as miñas margaridas para o concurso de mañá para o xardín máis lindo. Queres que te axude? Podes axudar non traendo o teu can por aquí máis. Pero por qué? Quérense moito. Sí, pero a miña cadela está copiando os malos costumes de Perry. Empezou a perseguir o rabo, cava buratos xigantes no xardín e come a miña comida. A señorita Buttercup debeu ter aprendido esas cousas doutros cans. O meu é un anxiño. Ei! Case sempre. Sinto, Olivia, como a señorita Buttercup volva a aprender algún mal costume de Perry, non vou deixar que se vexan nunca máis. Que che pasa, Olivia? Normalmente encántache facer flores de papel. Estou preocupada por Perry. Se non aprende a comportarse, Daisy non vai deixar que xogue máis coa señorita Buttercup. Non te preocupes por iso, Pitiña. Estou segura de que vas pensar en algo, sempre o fas. Grazas por axudarme hoxe. As túas flores sempre son as máis bonitas. Ai! Perry! Francine! Olivia, o teu xardín! Que xeito máis bo de comportarte, Gwendolyn. Ai, supoño que algunhas mascotas nacen así. Non, foi a escola de amestrar gatiños. Aprenderonlle a ser unha gatiña boa. Escola de amestrar? Se cadra podían axudarlle a Perry a ser bo. Xa o imagino. Benvidos á Escola de Amestrar Cans de Olivia. Por favor, entrade. Espera, Perry. As damas primeiro. Vale, clase, imos aprender como ser elegantes. Sentade. Firmes. Cotobelos fora da mesa. É que os cabaleiros esperen a que as damas empecen a comer primeiro. Camiñar cun libro na cabeza axuda a camiñar recto e elegante. Cantos máis libros levamos, máis rectos camiñamos. Moi ben, Perry. Xa está decidido. Perry vai ir á escola. A Escola de Amestrar Olivia está oficialmente aberta. Lembra, Perry, colle sempre pouco e bocados suaves. Impresionante! Pode que Perry sexa demasiado vello para aprender trucos novos. Penso que vai aprender a comportarse demostrándolle como se comportan os canciños bos e como é que se conseguen premios ricos. Toma, Ian, pon isto. Imos empezar por algo simple. Preparado, quieto, busca. Bo rapaz, Ian. Mira, Perry, un canciño bo escoita e fai caso. Agora, devolva a pelota e douche un premio. Vamos, bonito, busca. ¡Funciona! Agora a rodar. Bo canciño. Ves, Perry, os cans bos conseguen premios ricos. Ñam, ñam. Ñam, ñam, ñam. Sí, canciño.
Perdoa, quero dicir, wow. Ian. Imos ensinarlle modais na mesa. Bo canciño. Ñam, ñam, bocados pequenos. Vamos, Perry, trabazas pequenas, como os canciños vos. ¡Tachán! Conseguíchelo, Perry! Bo rapaz! Gradúote con boa nota na escola de amestrar cans Olivia. Teño moita man cos animais. Vaites! Mira, Perry! O xardín de Daisy está aínda máis bonito hoxe que onte. Olivia, non vos acheguedes máis. Non te preocupes, Daisy. Perry foi á escola de adestramento. Non si, Perry? ¡Ah! Mira ben o que fixo o teu can. O meu can? Foi a señorita Buttercup. Pero aprendeu no de Perry. Os xuíces do concurso están en camiño e o meu xardín está estragado. Vale, hai unha maneira de deixalo bonito de novo. Como? Estaba cheiño de flores preciosas e agora non. Non podo cultivar flores con tan pouco tempo. Non podes cultivar máis. Pero podes poñer máis. Imos poñer flores de papel no teu xardín. Flores de papel? Temos algunhas na casa. Pero, Olivia, non temos tempo abondo para ir por elas. Pode que non, pero sí para que Perry vaia correndo e as traia. Perry, podes ir buscar a cesta de mamá á casa? O teu can non busca nada. Agora sí. Perry, busca! Bo traballo, Perry. Daisy a traballar. Temos flores que plantar. Hola, Daisy. Viñemos valorar para o concurso o mellor xardín. En canto ao meu xardín, xa sei que prefiren flores de verdade, pero... Meu Deus, que orixinal. Virades algunha vez algo como isto? Eche máis ca un xardín, é arte. Ai, sí. Parece que temos gañadora. Son eu, son a gañadora, gañei! Parabéns, Daisy. Perry tamén te felicita. Queres saber se pode xogar máis coa señorita Buttercup? Vale. Perry axudou a que o meu xardín sexa o máis bonito. Penso que estaría ben. Todo o que importa é que gañei! Fixeches un traballo moi bo hoxe, Olivia. Ai, non! A miña boneca! Perry, busca, por favor. A ver, amestraches a Perry e salvache o xardín de Daisy. Tiveches un día completo. Tes que estar derreada. Non cho estou pra nada. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir, tantas cousas que quero facer eu. Deítome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o cadro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar, ou o trapecio no que voarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Algo para facer mañá. Ensinarlle a diferenza entre a miña boneca e os calzóns de Ian. Boas noites, Olivia.